Unha da tarde e un minuto aquí nos Estados Unidos, 7 horas máis en Vigo. Chega o momento de comezar esta emisión en directo do Bar Celeste aquí en YouTube. Poderedes despois escoitala en diferido en Spotify e tamén en iVoox. Despois dun partido, eu teño que dicir que houve momentos da primeira metade nas que prácticamente case que quedo dormido, pero bueno, imos falar deste partido, importante punto, iso sí, do Celta, un puntiño máis con 25 xa, despois dese encontro en Mendizorroza, empate a 1, e ademais, golazo do Celta, hai que dicilo, remate ben forte dende fora da área, cando as cousas estaban complicadas, e o Celta arrinca un punto fronte ao Alavés. E para falar deste partido, temos algúns convidados nesta tarde aquí nos Estados Unidos e xa case que noite en Vigo. Comezando con Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, perto do Estadio Municipal de Balaídos. Benvido ao Bar Celeste, como sempre. ¿Qué tal, Antón? Un placer, como siempre, estar aquí contigo y con todos nuestros oyentes. Y bueno, sí, cerca de un Balaídos que hoy ya comenzaban esos trabajos preliminares al cambio a la renovación de la grada de gol. Hoy ya es el primer paso de ese cambio, que yo creo que en el mes de marzo, abril, si no me equivoco, ya veremos cómo se va derrumbando la grada, pero bueno, hoy ya empiezan los trabajos preliminares de ese final de la renovación del estadio. E tamén en Vigo, outro convidado que leva xa un tempo a aparecer no Bar Celeste, profesor da Universidade de Vigo, profesor titular de Filoloxía Inglesa e un celtista de pro, o noso amigo Jorge Luis Bueno. Jorge, benvido ao Bar Celeste unha semana máis. Que tal? Como estades? Encantado, como sempre, de poder conversar hoxe con vos, con todos vos, sobre, bueno, non sei se decir moi ben sobre todo o partido enteiro, sobre 15 minutos, sobre 20, porque realmente houve partes que foron bastante de causar modorra cando non sono profundo, pero, bueno, deso falaremos tamén. E pensaba que íbamos a estar, xa que decía Fer, o tema das obras de gol, pensaba que o partido do outro día iba a ser o derradeiro partido da grada de gol, pero supoñemos todos que non, que aínda o partido contra o Betis, porque estiveron vendendo entradas soltas para ese partido, supomos que o partido do Betis será aínda na grada de gol, ojalá aínda quedan 2-3 semanas ata que nos reubiquen. ¿Te dijeron algo a ti, Jorge? Non, porque xusto remataba hoxe o prazo para que a xente pedira as súas preferencias, remataba hoxe 28 de xaneiro, como xa sei que houve xente que mercou entradas soltas para o partido do Betis, supoño que non, que o demorarán estas 2 semanas máis. Pues mira, mejor. Sí, mellor, por lo menos que o fagan ben, porque teñen que todos, ver como poden, bueno, solventar os moitos casos que va a haber complexos, e 2 semanas supoño que eran un pouco curtas. Sí. Pero, e ademais esas obras, un sabe cando comezan, máis ou menos, pero cando rematan, iso xa non está tan claro. A ver se podemos rematar cunha victoria diante do Betis. A ver. Iso sería importante. Antes diso, ainda hai que viaxar a Valencia, pero sí, o vindeiro partido será, o vindeiro partido en Balaídos será fronte ao Betis. E tamén temos por aí, por Vigo, a Susi Bugallo. Benvida, Susi, ao Bar Celeste nunha nova ocasión. Hola a todos, un placer como sempre estar aquí con vos. Bueno, a ver que queda para comentar este partido. Futbolísticamente un pouquiño pobre, imos dicir. Sí, futbolísticamente eu penso que tanto pola parte do Celta como pola banda do propio Alavés, pois tamén foi un partido un pouco para esquecer dende o punto de vista do contido futbolístico. O seguinte convidado é unha persoa que ten unha canle de YouTube que eu sigo pois religiosamente, en a que aparezo sempre que teño a posibilidade. Pablo Verdeal, o señor Pablo, benvido ao Bar Celeste, que tal?
Que tal? Temos esa sorte, Antón, de contar contigo moitas veces. Bueno, ahora encantado de pasarme por aquí de novo. Lóxicamente contigo xa coincidira, tamén con Fer e con Susi. Con Jorge, se non me equivoco, ainda non cuadráramos nos programas. E, por suposto, Antón, unha semana máis, o señor Antón García Teijeiro escapa da miña presencia. É un invitado que eu teño especial interés en coincidir con él, nunca hai maneira. Pero bueno, non lle teremos en conta. É que se o partido é fora da casa, o máis probable é que non vai a estar, porque non di que non ve os partidos fora da casa, pero hai algúns que despois sí que os ve. Pero faremos o posible para que na vindeira ocasión haxa ese encontro entre Pablo Verdeal e Antonio García Teijeiro. A ver se é certo. Bueno, non sei se perdería moito en cuanto a este partido. Lía por aí antes que bo punto. Eu creo que tal como estaba a cousa, bo punto, no sentido, se miramos a clasificación, porque senón igual nos metíamos nun fregado, pero por ir abrindo un pouco o debate, creo que poucos partidos fora da casa e van por tan sinxelo para gañar un partido como foi este en Vitoria. Sí, esa é a sensación que queda ás veces, ¿no? Que está algo máis, bueno, un partido que podería ter perdido, que finalmente empatou, pero bueno, cunha opción clara de sacar os 3 puntos, cousa que prácticamente nunca ocorre fora da casa. E hoxe temos un verdadeiro panel de invitados porque en Suecia tamén está o noso amigo, pero que vexo. Aí di duranismo, xa non é bambismo, senón que é duranismo. Populismo, Antón. Que veleta. Mucho más sensato eso. Que mandamos. Claro. A ver, eu aguantei no barco de Bamba ata que Bamba marchou. Ti podes aguantar un barco, pero se o barco marcha sen ti, Correcto. que vou facer? Pois sí. Pois nada, entrando dende o traballo, que te parece? Un pouquinho. Pois moi ben, estás lembrade que Joaquín Avellán, el Cumbias, é farmacéutico no norte de Suecia e dende o traballo tería que estar a traballar, pero en lugar de estar a traballar, que tamén, pois está aquí no Bar Celeste. Bueno, falemos un pouco do partido, o que se poda falar deste partido. A pregunta típica que vou facer sobre o partido a todos vos é a seguinte. Ademais do punto, porque o punto é importante ter 25 puntos, efectivamente, puntuar de novo fora da casa, que iso ocorre en poucas ocasións. Ademais do punto, que destacades do Celta na súa aparición en Mendizorroza? Hai algo que vos gustaría destacar para comezar dun xeito un pouco máis positivo, xa que o Celta non perdeu fora da casa, senón que ao menos sacou un punto nun partido realmente, desde o meu punto de vista, moi aburrido. Quen comeza? Pois que comece Jorge, porque vexo que estaba preparado xa para dicir algo. Estaba preparado para decir que me parece complexo. Unha resposta positiva, máis aló do que o punto, que realmente eu que penso que foi o único positivo, ¿no? que hai. Quizá esa única outra cousa que se poda dicir positiva é que, bueno, no segundo tempo, os erros de partida que o propio Claudio Giraldez xerou, pois foi quen tamén de arranxalo, de alguna maneira, porque de feito, bueno, a segunda parte foi, en eso estaremos de acordo todos, penso, foi bastante máis áxil, no? ca primeira, pero máis alá de eso, de cosas puntuais, no? Ese darte conta do que fixeches, bueno, o gol de Pablo Durán, ese Javi Rodríguez, que foi, digamos, a única cousa que lle deu un pouco de orde ao Celta, que o fixo máis compacto, ¿no? Que fixo, bueno, algo un pouco máis. É que eu tampouco sei quen o típico partido que podes entrar no minuto 50 e non te perdiches nada dos primeiros da primeira parte inteira, ¿no? Eso é complexo para un equipo que quizáis estábamos todos desexosos de ver tirar cara adiante, seguimos estancados, ¿no? Seguimos aí sin bueno, preocupados solamente da salvación, penso,
non xogando tan ben como xogábamos hai 4, 5, 6 partidos, e un pouco estancados, non? Ese estanque pois, nos dá un pouquiño de, non sei, de melancolía, por así decir, non? Para ver cousas máis positivas, non? Máis aló do punto que penso que é o máis importante. Un partido que se poido perfectamente perder. Perfectamente perder dunha maneira estrepitosa, non? Tamén se podo gañar, pero claro, ao final é que estás aí. Sin saber a que xogas durante a primeira metade, podes ter iso, deixalo todo a un azar que ás veces pois, cae do teu lado e outras veces non, non? É complexo ver cousas positivas máis aló desa eso, de darse conta das cousas mal feitas e de algunha actuación individual de merecemento. Non sei se os demais estaréis de acordo con Jorge ou se hai algunha cousa que queredes apuntar. Bueno, yo estoy de acuerdo con esa parte, aunque quiero ir por orden porque está apuntando todo lo que habéis dicho. Yo estoy más de acuerdo con lo que acabas de decir, Jorge, de que se pudo perfectamente perder. Estoy más de acuerdo en eso que en lo que se pudo perfectamente ganar. Hablabas, Antón, al principio de todo de que casi te quedas dormido en la primera parte. A mí la primera parte no me dejó dormido, a mí la primera parte me deja preocupadísimo, pero preocupadísimo a un nivel de que yo vi un equipo en la primera parte digno de estar en segunda división. O sea, la sensación que me deja a mí el Celta en la primera parte es un equipo muerto, pero muerto 100%. Mira que yo siempre intento destacar algo. La primera parte me puso un nubarrón delante de las narices. O sea, yo en la primera parte dije, bueno, a ver qué pasa en la segunda y si no nos meten más. Porque el Celta no hizo nada bien. O sea, no hay nada rescatable de esa... Entonces, yo dormido no, yo preocupado. O sea, yo me quedé muy, muy, muy preocupado con esa imagen. Hablaba Pablo de que se nos puso fácil ganar, que nunca lo tendremos tan fácil. Bueno, para nada, de acuerdo. O sea, yo creo que ayer el Celta, si no pierde 2-0, 2-1 este partido, es por una tremenda suerte que tuvimos en determinadas jugadas. ¿Qué destacaría de ayer? Pues la mejora de la segunda parte, la ligera mejora antes del gol. Hay una ligera mejora en el juego antes del gol. Después de meter ese gol, quizá el equipo con el ánimo de ese gol sí que empieza a jugar y a creerse que puede hacer algo más. Pero hasta ahí el equipo, lo que decía Jorge en parte, estancamiento, pero lo dicho, en general me parece injusto, ya por terminar, me parece injusto este empate. Es un empate, es oro, este empate es oro. O sea, pensemos que igualamos, que sacamos un punto más y mejoramos o ganamos el golaveraje particular al Alavés, que es lo que hay que ir haciendo ahora en la segunda parte, ir ganando en la segunda parte de la liga, es ir ganando golaverajes particulares a los equipos de abajo, porque luego eso te puede dar una salvación mucho más tranquila. Pero lo dicho, destaco eso, esa ligera mejora antes del gol y luego eso, con el empuje del gol, el ánimo. De hecho, Claudia hasta paró un cambio para ver si ese ánimo pues, nos hacía ganar el partido, es lo que destacaría. Pero lo dicho, mucho que mejorar, sobre todo eso, en esos arranques tan malos. Y el penalti para mí es penalti, por si acaso luego lo comentáis sin ninguna duda. ¿Qué pasa? ¿Que al Madrid y al Barça a lo mejor no se lo pitan? Pues es verdad, pero para mí es penalti. Sí, a mí o penalti pareceume, preguntábame nunha mensaxe Joaquín, pois non sei se onte ou esta mañá, se eu pensaba que era penalti. Penso que é tontísimo, que é un erro infantil, tamén cun pouco de mala sorte, hai que dicilo, pero para min pareceme que sí. No se puede saltar así a un balón. Non saltou ben, o balón deu onde lle deu, e, bueno, pois está o VAR para iso. Que non se utiliza ás veces o VAR como se debería, certo, pero neste caso penso que o penalti siquera. E de novo, o Celta comeza a rebufo do equipo contrario fora da casa. Cales foron os problemas, Pablo e Susi, do Celta nesta primeira metade, que despois sí que se arranxou un pouco, pero non sei se dabondo? Problemas eu penso que todos, porque, como dicía Fer, pareceme un desastre de primeira parte, non, faltaba todo, faltaba orde, faltaba defensa, faltaba ataque, non se creaba ningún tipo de perigo. Dicías, Antón, que íamos a rebufo do equipo rival, e que eu coincido con Pablo en que nunca o tiveramos tan sinxelo xogando fora da casa. Eu creo que era un partido para gañar. Calquera resultado no partido de onte pareceríame xusto, porque eu creo que puidose perder, conseguiuse empatar, pero debíase gañar. Para min o Alavés non ofreceu o suficiente para plantarlle cara ao Celta, o que pasa que o Celta non se presentou na primeira metade.
Así que o a destacar, pois sí, o máis importante, o máis positivo, o punto, ese golazo de Pablo Durán, a continuidade de Pablo Durán, ver que vai nunha traxectoria ascendente, que pode dar moitas alegrías, bueno, ser capaces de repoñernos dese gol e ver que houbo mellora, porque a verdade é que vendo como rematou a primeira metade, normalmente son moito máis positiva do que estaba a ser onte, pero eu non vía nada claro que a cousa acabase como rematou. Así que, bueno, moito que mellorar, eu penso que quedaron en vitoria 2 puntos importantes que espero que non os botemos de menos nun par de xornadas. Pablo, que pensas ti sobre esa primeira metade? Se realmente pensas que o Alavés fixo máis ou menos co Celta, máis ou menos o mesmo? Porque esa tamén é unha pregunta interesante. Para min pareceume que o Alavés fixo moi pouco neste partido tamén, e por iso probablemente polo que eu case quedo dormido, porque non houbo demasiado fútbol, Pablo. Eu, respecto a eso, comparto a preocupación de Fer sobre o visto na primeira metade, pero volvo a reafirmar en que xa non só é unha dos anos no que máis sinxelo te pon a la vez sacar unha vitoria en Mendizorroza, que é un campo que, bueno, sabemos que non se lle dá especialmente ben ao Celta ou ese tipo de equipos, pero que realmente o Alavés viuse sobre todo a partir do gol que tendo xogadores como pode ser John Guridi, como Ander Guevara, como Carlos Vicente, o propio Quique García, e que foi a nada absoluta na hora de propor algo de fútbol, de desplegar algunha contra, o Celta foi gañando metros, o Alavés non sei, non se lle viu ningún ademán de intentar gañar un partido que seguramente necesitaba moito máis gañar o Alavés que o propio Celta. A partir de aí, home, penso que un bo punto polos dous que deixe de gañar o Alavés tamén, porque eso é onde quizáis o Celta se podía haber metido nun fregado. Eu, polo que falabas, Antón, sobre todo na primeira parte, botei de menos moitísimo fútbol por parte do Celta. O tema de Fran Beltrán, máis aló do penalti, creo que hai no que destacar, creo que é un xogador que leva 200 e pico partidos en primeira división co Celta, e cando necesita un enlace entre os centrales que igual están un pouco máis verdes en salida de balón, e o punta o tridente de ataque, hai que lle exixir un poquinho máis, xa digo, un centrocampista que ten 25 anos, pero que ten unha larga trayectoria en primeira división e que continúa queimándolle moito balón, que non é capaz de mirar cara arriba, que cando, en vez de mirar para arriba, mira cara a un lado, levalle 2, 3, 4 toques hasta que acaba de dar o pase, bueno, acompañado dun Ilais Moriba, que eu personalmente non lle vou pedir eso, pero que tamén non foi ni siquiera capaz de entrar en materia. Eu botei, sobre todo, a fin de contas, moito de menos a Óscar Mingueza e a Iago Aspas, moito máis se cabe, tendo en conta que os seus sustitutos son Sergio Carreira, que é outra cousa totalmente distinta, que penso que foi tamén un dos máis destacados, sobre todo na segunda metade, e, home, o de Franco Cervi aí arriba, non sei se vamos falar de Claudio, pero a min hai 2 ou 3 nomes que me deixaron moi frío na aliñación e que incluso me levaron a pensar que un selo de identidade de Claudio sería no minuto 30 2 cambios, vamos a cambiar un pouco isto que lógicamente ven mermado por ese salto de infantiles no minuto 5 nun córner que, bueno, tampouco tiña especial perigo. Sí que penso que imos falar de Claudio Giraldez. Precisamente, para falar de Claudio Giraldez, podemos comezar con ese once inicial, con Guaita, Joel Lago, sí, Starfelt, Marcos Alonso, Sergio Carreira, Fran Beltrán como capitán, Ilais Moriba, Mijailo Ristrich, que volta, Pablo Durán, que marcaría ese gol, Borja Iglesias, que correu moitísimo durante todo o partido, e Franco Cervi. Que opinión vos merece ese 11? Que sensacións tiñades antes do comezo do partido cando vistes ese 11? Comezamos con Joaquín, que está aí, penso que no coche probablemente pode falar con máis tranquilidade.
Sí, eu podo parar, eu son multitarea, non hai problema. Bueno, vou responder rapidamente a todas as preguntas que fixeches. Mira, eu quero destacar, antes que nada, por dentro dun partido malo, o para min onte foi unha exhibición de Marcos Alonso. Foi un partidazo de Marcos Alonso. Un tipo, un fichase, de outro nivel, outra liga, Marcos Alonso. Despois, decir que o punto é importante, por lo que comentaba Pablo, de que rouballo 2 puntos a la vez, e coidado, que se chegamos a perder. Agora estamos nun territorio extraño, porque é como a 5 puntos de Europa, a 5 puntos do descenso. Temos unha liga que parece a Liga Hypermotion. Está todo apretado por ali. E logo, bueno, do 11 inicial, decir eso, que bueno, que mi Franco Cervi a min teme que explicar, vamos, que diferencia, vamos. Bueno, non quero soltar unha cousa. Non me gusta Franco Cervi, nunca me gustou. Bamba, ao lado de Franco Cervi, parecía Maradona. Bueno deixar allí. E despois, o 11 inicial, bueno, moita baixa. Temos a Mingueza, que por maleante, pola confrontación co árbitro vai quedarse un par de partidos sen xogar. Iago Aspas tocado, a ver cando volta. E o que hai. Agora, bueno, parece que bueno, que tendremos que tirar con estos xogadores porque Vídeos non está nun gran momento. Bueno, veremos a opción Iker Losada, que o mellor volta nunha operación tamén moi extraña, vendendo Betis ou recompras, bueno, imos a ver quen que queda, pero eu creo que 11, non sei, quizáis, Hugo Álvarez, gustaríame máis, quizáis un Hugo Álvarez, en lugar de Cervi pola arriba, non? Porque teño ganas de ver a Hugo no primeiro equipo arriba, e pouco máis, pero bueno, a min, excepto a cousa de meter a Cervi, que para min é un xogador que non, bueno, a min non me convence, o demais é o que hai. 11 inicial, Jorge, Fer. Sí, eu penso que teño a mesma opinión. Eu, cando vin o 11 inicial, me pareceu algo pues, un pouco sorprendente. Eso de que, bueno, Cervi fose unha das referencias arriba e ainda por riba pola banda dereita, pues era un pouco lamentable. Penso que non tiñamos posibilidade de fabricar unha xogada de peligro en ningún momento, non? Porque non había, penso eu, xogadores nese momento arriba, sobre todo, que se pusese unha amenaza forte, non? Eso tamén fixo que o Alavés pues, se sintese cómodo pues, amarrando ese un cero que lle chegou así con, bueno, do ceo, non? Totalmente inesperado, non? Pero realmente é unha eliminación un pouco con moito de desbaraxuste, con un pouco orde. Penso que, bueno, que con 2-3 cambios que o mellor, pois, como falabades antes, ¿no? Quizáis na primeira media hora podería ser un bom momento para intentar arranxar xa parte diso, pero que o non facelo ata a segunda parte, pois, xerou que fose unha realmente, pois eso, non plantexamos nada, ¿no? Pero tamén penso que o Alavés non fixo nada, estivo moi tranquilo ante esa renuncia, ¿no? de entender un pouco a que se estaba xogando, e penso que Coudet tampouco foi hábil, ¿no? Agora de intentar pelexar por ir máis arriba, ¿no? Pero esa alineación eu penso que, bueno, que debería de non dar explicacións, pero non sei, decir por qué opta por iso, porque realmente hai xogadores que non están neste momento a un bo nivel. E xa non falo, bueno, Cervi é un caso, pero é que o caso de Ristich a min pareceume sangrante o partido que fixo. Quer dizer, foi un xogador lentísimo, cunha lentitude que penso que non se pode admitir na primeira división. Ás veces parecía, se lle escapaban xogadores que xa non falamos que fora a segunda federación ou terceira federación. Es que ás veces comentabades que o salto de Beltrán parecía un salto de infantiles, pero que o que fixo Ristic sobre o campo é que estivo sobre ese nivel, non? De feito, houve xogadores que se lle escaparon e xeraron algunha ocasión de perigo porque non foi quen de frenalo, non? É certo que, bueno, interviu na xogada do gol, pero que salvo iso fixo un partido realmente que non está a nivel nin para ser titular nin para xogar agora mesmo de ninguna maneira.
Sí, penso que sería un dos pufos do programa do señor Pablo. Fer, e despois Pablo, que sei que quere dicir algo de Claudio. El A sacou o ver, tema de Claudio, así que terá que falar despois. ahora te contesto enseguida sobre el 11, Antón, pero antes de nada, bueno, quiero Sí. por un poco cerrar el análisis general. Yo es que creo que he visto otro partido diferente al de muchos de vosotros, ¿no? O sea, yo creo que el Alavés ayer gana claramente en fútbol al Celta, le gana claramente. Es decir, al Alavés os puede gustar más o menos su estilo, pero para mí tenía mucho más claro lo que jugar y salió más un partido como quería el Alavés que como quería el Celta. Pero, vamos, pero Fernando, non quero interrumpir, pero o penalti non pensas que ten algo que ver con iso tamén? Porque, claro, pero el penalti lo hacemos nosotros. son os 5 minutos do partido. Sí, pero es que lo cometemos nosotros el penalti, no lo comete el Alavés. O sea, No, sí, pero digo, non cambia iso o partido dende o punto de vista do Alavés tamén, porque eu penso que o Bueno, Alavés xogou peor precisamente por iso. evidentemente, empezar con un gol en contra tan temprano, que es algo, por cierto, a lo que por desgracia nos estamos acostumbrando más de lo debido, pues es una losa. Pero si analizamos, en mi opinión, el partido en general, o sea, yo insisto, lo digo, o sea, estoy encantadísimo con este punto por todo lo que significa, que os lo comenté antes, pero es que es injusto. Para mí el Alavés ayer merecía haber ganado el partido, o sea, sin ninguna duda. Claro, decía Pablo, es que yo estoy de acuerdo con él, dice, eché de menos muchísimo fútbol del Celta, claro, y yo también, pero por eso digo que un poco a veces, no sé, veo como mensajes contradictorios, es que nos faltó prácticamente todo, lo dicho, mejoramos un poco en la segunda parte, pero insisto, o sea, nos llevamos un punto, en este caso yo creo que sin merecerlo, pero evidentemente los merecimientos en fútbol ya sabemos que cada vez pues tiene menos sentido. Y el 11 inicial, hombre, teniendo en cuenta las bajas que había, me parece un 11 aceptable. Claro, luego, evidentemente, como decía Jorge, te pones a analizar uno por uno y evidentemente pues hay mucho que desear, ¿no? Y luego, claro, los cambios, quiero hablar ya, aprovecho para hablar de Dubicas, ¿no? Creo que Dubicas está, pero vamos, más que fuera. O sea, realmente Dubicas es que ya no es que antes aportara goles, que era lo que tenía, es que ahora no aporta ni trabajo. Entonces, claro, cuando el Celta necesita más que nunca en este tipo de campos trabajo del feo, digamos, pues él se borra de eso. Y entonces es lo que yo le he criticado desde hace ya semanas. Entonces, claro, si ya pierdes gol, porque es lo que tenía este jugador, y yo lo dije, tenía gol con la cabeza y gol con el pie, tenía gol con las dos patas, con lo cual decías, ahí tenemos oro puro. Pero es que, claro, pierdes gol y pierdes la batalla que hay que dar, entonces ya al final, pues evidentemente si no estás, pues es mejor que dejes lugar a otro, sea del filial o sea de otro equipo, de fuera. Sí, Pablo. Que eso penso que era, que era importante, que Dubicas ten esa baixa xeral tivo gol cando había alguén no campo que lle colocaba as bolas. Claro, correcto. Dubicas facer metela cando alguén que quen de darlle ben. Cando non hai esa persoa que lle manda bolas, non fai nada. Como te dis, máis dentro que fora. Sí, pero precisamente por iso, para min ese é un dos meirandes problemas de Dubicas, que é un xogador, pois, como se adoita dicir, non un killer, un tipo que tes que poñerlle o balón para que o marque, non? El non vai ser o que xere a xogada. Entón, penso que ás veces o Celta ten problemas nese sentido, como os tiña tamén a tempada pasada. Entón, estou moi de acordo co que comentas, Jorge, sobre Dubicas. Pablo, Claudio Giraldez, o 11, o partido en xeral, e despois Susi tamén se ten algunha idea sobre iso. Bueno, eu por rematar o tema Dubicas por ahora, que creo que ten bastante chicha, penso que eu me incluo, metémolle moitos paus a Dubicas, e nos olvidamos moitas veces de Borja Iglesias, vendo sobre todo como é un rapaz que hai 4 días estaba en preferente e que hoxe sigue resolvendo partidos do Celta, que creo que unha cousa que igual a Borja Iglesias se lle podería non exixir, pero pedir un pouquiño máis nese aspecto. Para min, Claudio Giraldez onte foi o maior pufo, si podemos, enténdase a palabra, ¿no? Pero un dos máis destacados para mal para min foi Claudio Giraldez desde o principio, porque creo que o plantexamento é sumamente pobre ante un equipo que non lle queima a pelota, pero está empezando a queimar a clasificación. Sabemos, xa digo, non quero ser vantaxista, sobre todo tendo en conta que ese gol no minuto 5 pois pode cambiar moitas cousas, pero eu onte, por exemplo, non entendo, sin irme a parte de arriba, nin Cervis, nin cosa polo estilo, como non xoga o Álvarez pola esquerda ou incluso un pouco máis arriba, non?
se non queres, bueno, queres tapar especialmente a Carlos Vicente, pois xoga con Hugo Álvarez no tridente de ataque, e tamén non entendo, e creo que son dous nomes que despois o fútbol dame a razón neste aspecto, porque vimos na segunda parte un Javi Rodríguez con metros por correr, porque xa sabemos que o Alavés pois non vai ter as liñas moi adiantadas. Creo que onte non era partido para Joel Lago, ou polo menos era moito máis partido para Javi Rodríguez. Por eso, nese aspecto, botei un pouquiño máis en falta eso. Despois, a capacidade reactiva, creo que se ve como Williot e Javi Rodríguez cambian completamente o partido a partir do descanso, pero a min xa non quero falar de Damián, porque eso é un caso aparte, pero un centro do campo con Hugo Sotelo para min onte era mellorado moito, polo menos a partir dos segundos 45 minutos a labor do Celta. Xa digo, para min partido no que Giraldez intentou, ou polo menos cas bazas que había, solventar un pouco esa sangría fora da casa e non apostou prácticamente por fútbol. Foi o que me faltou. Xa digo, con 4 pequenas pezas, tendo en conta todo o contexto e todos os xogadores de Claudio que faltaban, creo que se equivoca moito e que ainda que faga 2 cambios no descanso, tarda en facelos e fai poucos. Que pensas, Susi, sobre Claudio? E tamén, se non queres engadir sobre Claudio, pois tamén hai un tema importante que é que cambia na segunda metade, que troca na segunda metade para que o Celta xogue un chisco mellor e remate acadando ese punto. Pois, por engadir o tema Dubicas, na comparación que se facía con Borja Iglesias, por exemplo, eu penso que sí, quizás non lle estamos a exixir o mesmo a Borja que a Dubicas, pode ser en canto a anotación de goles, polo menos. Pero é certo que o que comentábamos do pouco traballo do pouco traballo en defensa que aporta Dubicas no campo, non é o caso de Borja Iglesias. O traballo de Borja Iglesias quizáis non é tan vistoso e non sempre remata en anotar ese gol, pero o traballo que fai coa defensa contraria, creo que, pese a non ser moi vistoso, é dos máis importantes que se fan en case todos os partidos. Onte, quizás non foi o seu mellor partido, pero non se lle pode dicir que non correu e non deixou todo no campo, as cousas como son. E sobre o 11 de Claudio, pouco que engadir, o que moi de acordo con case todo o que dicíades. Eu creo que eses 3 nomes, Cervi, Ristic e Joel Lago, pese a que Joel no partido anterior gustárame, fixo un bo partido, creo que sí, que Javi Rodríguez era moito mellor aposta. Penso tamén que Cervi e Ristic non están moi por debaixo do nivel que precisamos nesta liga. Preguntábasme pola segunda metade que cambiou. Cambiaron pois a entrada, creo que era Pablo quen comentaba, a entrada de Williot e Javi Rodríguez foron cruciais para empezar a ver esa mellora nesa segunda metade. Eu tamén estou de acordo con que Claudio tardou en facer os cambios, creo que fixo cambios que se precisaban facer, pero sí, poucos e tarde. Nesa parte estou de acordo. Pero bueno, que cambiou, sobre todo, non sei se houbo algún tipo de charla no descanso por parte do adestrador, pero creo que eses cambios foron parte da clave para cambiar un pouco a atitude. Sí, eu penso que, non sei, o tema de Javi Rodríguez, que creo que estamos todos de acordo en que dificilmente podemos entender que un partido e un plantexamento como de hoxe, como de onte, fose suplente, é unha suplencia dificilmente xustificable, sobre todo cando entrou. Penso que tamén con Williot, ¿no? Pero sobre todo Javi Rodríguez dalle outra forma ao partido. Joel creo que non era o partido para él outro día, perdeuse moitísimo decidindo cousas, e Javi Rodríguez deulle un pouco de orde, un pouco máis de non sei, de firmeza, ¿no? De estar compactos,
E desa maneira tamén foron aparecendo espazos e outros xogadores que estaban facendo un partido horrendo, como por exemplo Ilaix, empezou a xogar moito mellor, non? E Willian tamén fixo un pouco parecido. El non está ben, pero sí é verdade que cada vez que entra é quen de xerar ocasións e oportunidades para outros tamén, non somente para el. Pero a clave penso que estivo en Javi Rodríguez, que eu non entendo porque tamén falamos o outro día desto, non? Parece ás veces que Claudio ten o plan A para despois e non sae co plan A de partida. E xa son moitos partidos no que arranxa cousas que podería ter comezado o partido xa dende o principio con esas... E sobre todo fora da casa, Jorge, non? Fora da casa. Entón, claro, eu non entendo por que, sabendo que pezas tes que modificar para que a cousa mellore, non empezas con esa mellora e o fías todo a non sei que experimentos de partida que logo, claro, te comes case 40, 50 minutos de outro fútbol inexistente e perdes ti tempo en ter máis ocasións, xerar mellor xogo, e penso que a diferencia do partido do outro día estivo nesa segunda metade con esas dúas pezas. Segunda metade, Joaquín, Fer e Pablo. Segunda metade, bueno, marcada polos cambios de Claudio. Eu, a verdade é que estou máis na liña da Fernando. Esta vez non vamos a estar xuntos nisto, pero a min o Alavés... Estoy acostumbrado. Sí, no, a verdade é que sí, a verdade é que sí. Non me pasa contigo solo, non me pasa contigo solo. Non é a discusión máis frecuente, non. Non, que creo que a Alavés foi un pouco decepcionante para min, a verdade, porque sí, presionaba ben, o equipo hai que decir que presionaba ben, estivo facendo un esforzo físico, pero un Celta moi endeble, tal, que a segunda parte xogou un poquinho fútbol, eu veía claramente, vamos, sin o Celta ser un escándalo, vamos, unha decepción do Alavés que non xerou nada de perigo na segunda parte. Bueno, estou pensando, o Celta tampouco que tivera moitas ocasións, pero bueno, en xeral, partido pobre dos dous equipos, pero a situación do Alavés tiñan que ir a matar ese partido, home. Todo de cara, se o partido que fai o Alavés o fai o Celta, bueno, cuidado, e comenzar gañando cun penalti regalado no minuto 5 e logo basicamente non facer nada é moi triste. Pero bueno, sí, a verdade é que podía haberse perdido este partido. Foi un boleón de Pablo Durán, que é un xogador diferente. O sea, en 4 ratos xa demostrou que é un xogador cunha calidade, con unha definición especial e con ganas de velo xogar máis, de ver este Celta a verse con, bueno, unha combinación con Iago Aspas e Durán, quizáis en punta, non descartemos que chegue a xogar ali. Veremos. Xa digo, o partido de Borja Iglesias, como decía Pablo, pues non foi... Quero dicir, Borja o que ten é que sacrifícase moito. E cando cambiaron por Dubicas, eu notei a diferencia. É que de ter, sendo dous delanteiros que non tiveron ningunha, nin fixeron nada destacado co balón. Pero que diferencia a actitud, home. Dubicas recién cambiado paseándose polo campo. Eso non pode ser. Non pode ser. Claro, a ver. Claro. No, Borja traballa moitísimo sin balón, quero dicir, algo que faga sempre está ao 100% ata que non pode máis, pero realmente estorba moitísimo, xoga de espaldas moi ben, cousa que, claro, cando sae do campo non pode máis, pero o de outro día foi tremendo, porque tú dicase que o que te dices es que iba paseando pola banda de unha forma escandalosa. Sí. Y hablabais antes, bueno, ahora te comento la segunda parte, Antón, pero se habló antes de digamos, lo tarde que Claudio hace los cambios, pero yo digo, ¿cuántas veces algún entrenador del Celta hizo cambios en el descanso? Es que Claudio hace muchísimos cambios en el descanso, reacciona más rápido que otros entrenadores. Estamos acostumbrados, históricamente estamos acostumbrados a que aunque el equipo sea horrible en una primera parte, el equipo siga siendo el mismo 11 en la segunda. Estamos acostumbradísimos. Y Claudio ha roto esa tendencia, pero la ha roto casi desde que se puso en el banquillo, o sea, desde el primer partido. Entonces, en ese sentido, puede que, bueno, que decía Jorge, que claro, eso ya sería hacer, digamos, meternos en la cabeza de Claudio, que puede ser que tenga el plan A y lo esté guardando para el final, no lo sé. Lo que sí es que reacciona rápido, es decir, reacciona
mucho más rápido que entrenadores, digamos, de toda la vida. Entonces, en ese sentido, yo creo que Claudio no espera a que caiga algo del cielo con el mismo 11. Entonces, yo en ese sentido sí que veo que Claudio, pues eso, es un entrenador que reacciona muy rápido. Y en la segunda parte, lo que dije antes, hicimos algo más, es que era muy fácil hacer algo más, empezamos a jugar algo más al fútbol. Antes del gol ya hay, digamos, pinceladas de que el Celta no está muerto del todo, y lo que dije, después del gol, pues con ese ánimo al final casi juegas bien sin querer, juegas bien por inercia. Entonces, bueno, pues es lo que nos llevó a sacar este punto importantísimo, que nos podemos acordar de él al final de la temporada. O que di aquí, Víctor, co que eu estou bastante de acordo. A la vez encontrouse un ese penalti tan tempraneiro e logo foi moi conformista. Nesa dúbida de buscar máis o segundo ou amarrar a vantaxe, aproveitou o Celta para poder empatar. E iso mesmo dicía o comentarista mexicano, Chelis, que é un exxogador e adestrador que estaba a comentar o partido aquí en ESPN Plus, dicía, vai empatar o Celta. Eu pensaba, bueno, a ver se tes razón, Chelis. E tivo razón, en 10 minutos despois chega ese gol de Pablo Durán. Pablo, que podes destacar desa segunda metade ou do partido en xeral? Home, pois, polo menos vimos a equipación o porteiro do Alavés na segunda metade. Recordemos que a primeira parte acaba, se non me equivoco, cun tiro a porta do Alavés, que é o penalti, e 0 do Celta. Non houve nada. Aporta ou non aporta, que é unha cousa inédita para un equipo como é o Celta. De verdade, o sea, a min deixoume tan preocupado como foi a primeira parte. Pero non a primeira parte, xa o que vías no minuto 25, 30. Por eso digo que esperar o 45 para mover algo, bueno, entendo, tamén recordo non hai tanto a Carballal nun partido de Copa cambiando a Willow Swedberg no minuto 28, que é algo que tamén se pode facer. Despois esperamos estas trapalladiñas que me parece, non, en primeira división, estar mirando o cronómetro para esperar o minuto 60 e entonces así facer outro cambio. E cando queda un tercio do partido, non? Sí, pero no minuto 60 clavado, entonces mandar ao tipo... bueno, esas cousas. A mí tamén faltoume, houbérame gustado, non sei se é por gusto persoal, por como se estaba desenvolvendo o partido, ou en xeral un xesto de personalidade de Claudio, darlle moito máis que 5 minutos a Fer López. Creo que podera haber aportado en este tipo de partidos. Tamén poderíamos ver un pouquiño máis do que Fer López, porque non é quizáis tanto ese puñal como pode ser Alfon, sino cando tes un equipo como Alavés que che regala a pelota, que lle queima tanto a pelota, pois pode darte un pouquiño máis de fútbol, e foi sobre todo o que botei en falta. Despois, hai un troco que me parece acertado, pero que despois sobre a marcha non entendo, que é Sergio Carreira por banda esquerda e Hugo Álvarez por banda dereita. Non tendo a Javi Rodríguez por ese lado, que pode ser igual un pouco máis capaz de filtrar esos pases a Sergio Carreira, que xa sabemos que non é un xerador de fútbol, sino que é, bueno, un bregador, un velocista, e que ten tamén ese último centro para intentar aproveitar de algún xeito ata os ubicas, e fai ese cambio de banda. Non sei, a mí deixoume un pouco descolocado. Con todo, lóxicamente, do partido, Williot cun pouquiño de ter un pé dereito, un pé esquerdo, que é algo que igual botamos en falta de algún xogador na primeira metade, un tiro ao pau prácticamente na primeira xogada, xa foi moito máis fútbol do que vimos na primeira parte. E, bueno, despois xa digo, é certo que penso que é un bo punto, pero marcando tan pronto, eu pensei que o Celta iba a remontar o partido. A min o empate quedaseme un pouco frouxo por ese aspecto, pero, bueno, eu sempre o digo, penso que todo isto é aprendizaxe tamén para Claudio, que leva 2 ratiños en primeira división, que se están amontonando os problemas, as baixas, as sancións, as amarillas, é todo un camiño, non novo para Claudio. Non sei se vamos falar desto, por certo, eu xa meto a puñita aí, pero estamos alixerando moito a plantilla, e eu non sei se a plantilla é tan larga como para... Bueno, parece que nos sobran todos, non? Apostamos todo a que os rapaces de abaixo non vai haber unha pájara de Durán, non vamos ter 2 meses malos de Hugo Álvarez, non vai haber unha lesión, Joel Lago vai ser un central fantástico.
Cuidado porque estamos acostumbrando a que os que veñen de baixo saian perfectos e o lóxico sería que algún baixón ou algunha subida frustrada tuveramos. A min, Pablo, quédame claro iso. Eu penso que sí, que este pode ser un problema e non sei se se vai arranxar de algún xeito con algunha fichaxe ou non, semella que non, e despois o que tamén queda claro nun partido como este é que o Celta, de todos os xeitos, segue a depender moito de Iago Aspas. Que non este a Iago Aspas cambia moito a situación, xa sei que non estou a descubrir absolutamente nada. Que pensades sobre o que comenta Pablo da plantilla ou calquera outro comentario final sobre este Alavés 1, Celta 1, que penso que nós estamos a falar moito máis deste partido do que realmente ocorreu no encontro, porque moi pouco ocorreu. Que pensades? Antón, teño que marchar, pero vou dar as puntuacións antes de marchar, ok? Sí, perfecto. Deixo as puntuacións e despois falamos sobre este último comentario do... Dou un momentiño e marcho, pero bueno, foi un placer falar con vos un rato. 5, 3 e 1 e non é preciso dalas todas, xa sabes. Un puntiño para Starfelt. Ajá. Vamos aí a premiar que estivo aí baixando balos todo o partido. E además estás en Suecia, tes que premiar Starfelt, non é dúbida. Bueno, obviamente, que 3 puntos para Marcos Alonso, que é un jugador fetiche, podría ser Marcos Alonsismo, no nome. Pero é moi longo, non? Un pouco longo, ten razón, falta ganas. E Alonsismo poderían pensar que che gusta a Fórmula 1 e tampouco é a cuestión. Sí. A ti non es moi de Alonso, No, eu non. Realmente non especialmente, non. 5 puntiños pola volea, polo golazo a Pablo Durán. Moi ben, pois moitas grazas, Joaquín, a seguir a traballar aí na Apotheket, non? E agardamos noutra ocasión, outra semana no Bar Celeste. Veña, unha aperta. Hasta logo, Joaquín. Hasta logo, Joaquín. Bueno, falaba Pablo sobre o plantel, non sei se tedes algunha idea sobre ese tema e tamén se queredes algún comentario final sobre este. Sí, yo un par de cosas que dijo Pablo. Coincido totalmente en lo de Fer López, es decir, Fer López, lo poco que jugó ayer, o sea, aclaró el ataque y creó un peligro que no había creado nadie en todo el partido. O sea, la sensación que dio Fer López a mí y al rival seguramente es de, ojo, que aquí hay alguien que va a resucitar a este equipo. Entonces, lo poquito que hizo dio muestras de que realmente, si se le da un poco más de tiempo, puede ser alguien importante. Evidentemente hay que tener la precaución que siempre decimos, que es un jugador muy, muy joven, pero ahí estoy de acuerdo con Pablo. Y por comentar otra cosa, decía Pablo, ¿no? La primera parte es verdad que después, salvo el penalti, ausencia de disparos de los dos equipos. Sí, evidentemente coincido, pero también digo otra cosa. En la tele salió más Guaita en esa primera parte que el portero del Alavés, y eso también es una indicación. Bueno, el portero del Alavés non podría salir nada porque non hubo ningún disparo. Pero es igual, aunque no sean disparos, acercamientos. Es decir, salió mucho más Guaita que el portero del Alavés, con lo cual, bueno, pues aunque no haya disparos, eso también da una pista, ¿no? O que pasa é que eu penso que tamén moitas das ocasións pouco claras, pero que tivo a la vez, foron máis motivadas por erros, pero non os típicos erros que cometemos moitas veces na defensa, que xa sabemos que sempre hai celtadas en case todos os partidos, pero de unha impresión de que onte non había ningún tipo de saber estar en defensa, non había ningún tipo de rabia, de querer despexar un balón, non había orde na defensa, e nós mesmos provocamos situacións de perigo que non eran tal, non houbo tantas ocasións tan perigosas para Guaita, pero ao final sí que daba a impresión de que o Alavés creaba moito máis perigo do que en realidade eles estaban por fútbol non estaban a crear tantas ocasiones. Porque se pierden balones a veces que es tremendo, o sea, se regalan unos balones que es que le das vida a cualquier equipo. Sí. Totalmente, que eu penso que as mellores ocasións do Alavés foron xeradas polo Celta, que foi así. Esa sensación de estar xogando sempre a rebufo foi por iso, por unha lentitude, por un desorde, porque houbo perdas de balón, pero moi arriba. Houbo xogadores do Alavés que, bueno, non sabían que facer, a ver se vou para diante, a ver se vou, entón corro un pouquiño, ninguén me sigue, escapo me diste, e me planto na área creando un perigo onde non había, non?
Eso non pasou unha vez nin dúas, pasou moitísimo na primeira. Bueno, houve unha por unha das bandas dunha carreira dun xogador do Alavés que prácticamente chegou só ata esa que podría ser o 2-0, non? Unha de Ristich que Sí. falábamos antes, que Creo que alguén comentaba no chat que foi unha que salvou Sergio Carreira. Sí, Carreira. Que se non é por Carreira, Sí, chega a 2-0. se plantou Guridi e faltoulle como un segundiño para xa armar, porque Carreira meteu o pé e non houbo casa, pero bueno, foi unha ocasión clara de un 2-0 e xa cun 2-0 a cousa hubiera sido moi lamentable, ¿no? Pero foi nada, foi moi milagre que eso non entra, ¿no? E tamén xurdiu dunha perda nosa, dunha mala xestión do arranque previo, ¿no? Pois Quizáis o que pode ser máis preocupante, ¿no? A cousa esta de que con outros equipos con un pouquiño máis de punch, erros como este, pois tivemos perdidos moitos partidos no que va de ano por culpa destas cousas, de erros que tes e de repente tes un gol en contra por eses erros, non? Sí, eu estou moi de acordo co que comentabas antes, Jorge, de todos os xeitos que semella que ás veces ese plan A tarda en despregarse sobre o terreo de xogo, sobre todo fora da casa. Iso é algo que, bueno, sorprende un pouco, non sei se ten que ver con pois dúbidas que pode ter o adestrador, de comezo dos partidos, de tentar ir a non perder, non estou moi seguro de que significa iso. Co que decía Fer, non? Que claro, estábamos tan acostumados aos cambios de Benítez no 75, aos cambios inexistentes, sabes? E de outros que houbo antes, que cando por fin tes unha persoa que comeza a segunda parte e corrixe o que fixo, nos gusta, pero queremos exixir de máis, non? O sea, se ti sabes o que tes que facer, por que non o fas antes, non? Pero é verdade que estamos un pouco mal acostumados, non? De que levamos moitísimo tempo mirando o reloxo e o 75 e non hai cambios e isto xa non hai quen o arranxe e se perderon tamén moitos partidos por ese empecinamento de algúns entrenadores en decir, non, isto eu fago así e non cambio nada, non mudo nada, non? Tú fíjate que, Jorge, a Berizzo, Jorge, con todo lo que nos dio Berizzo, se le criticaba eso, que cambiaba moi tarde. Sí. Certo. Que pensades sobre o comentario de Pablo que dicía que falaba sobre o plantel? Estáse a alixerar o plantel demais? O Celta pode ter problemas para facer aliñacións competitivas en partidos da segunda volta, porque, dende logo, para o partido fronte ao Valencia hai algunhas baixas de certa importancia. Eu estou de acordo con iso. Quer dizer, temos un problema, e xa falamos noutros bar celestes anteriores, non? Temos un problema de fondo de armario, claro. E non temos unha política ao longo plazo de encher o armario. Sabes? Xogamos moito con concesións, con xente que ven e que logo cho poden quitar, o falábamos outro día. Non podes comezar en setembro unha planificación dunha tempada e chegar decembro e non contar con 3, 4, 5 xogadores e non ir buscar outra cousa, non? Entón, eu penso que hai que planificar as tempadas moitísimo mellor e andamos un pouco xustos e non podemos, polo que decía Pablo antes, non podemos fialo todo a xente nova, porque a xente nova ten que aprender, temos moitísima calidade aí, pero aínda hai que facer traballo, non? Estamos xustos, se encadenamos unha lesión con 3 ou 4 tarxetas que teñamos por aí que non podamos contar con xogadores, e o estamos a ver estes días, é que calquer xogador co que non podas contar vas moi xusto como adestrador para facer un plan interesante para o seguinte partido, non? Entón, sí, eu penso que sí, que temos un fondo de armario un poquinho xusto. Sí, eu estou bastante de acordo con que comentan. Ao final, creo que estás intentando arranxar coas saídas que se están a facer, cousas que se fixeron mal anteriormente en tempadas anteriores. E, bueno, teño moita confianza na canteira e creo que, xa o dixera noutros programas, tanto o futuro do Celta como o presente pasa polos canteiráns. Pero, bueno, esperemos que as lesións respeten porque se empezamos a acumular, como dicía Jorge, tarxetas e lesións,
pode quedar curto o plantel. Entón, aí podemos... É certo que agora o non ter partidos de Copa que xogar, pois, mira, unha preocupación menos, así que unha carga menos para os xogadores, pero bueno, hai que estar atentos a iso. Espero que de cara a tempada que ven a planificación sexa outra, agora xa coas saídas de xogadores cos que ao parecer non se contaba dende hai tempo, pero que tardaron en sair. Así que, bueno, a ver se rematamos esta segunda volta con case todos los efectivos disponibles. Y ahora que hables de salidas, y disculpar que interrumpa, estoy leyendo que Edu está en Valladolid para firmar por el Valladolid una cesión. Claro, a mí que alguien me explique por qué Edu puede ayudar al Valladolid y no puede ayudar al Celta. O sea, que alguien me lo explique, porque yo no acabo de entenderlo. O sea, no sé qué problema hay. Es decir, si es un problema psicológico, ¿le va a pasar el problema en Valladolid? Es decir, ¿tiene menos apoyo aquí Edu que en Valladolid? Pregunto. Es que no acabo de entender esa salida. Y efectivamente, coincido con Pablo, estamos igual desalojando demasiado la plantilla. Entonces, bueno, a mí lo de Edu hace mucho que me dejó de encajar esa idea de deshacernos de Edu. O sea, no lo acabo de entender, no entiendo la lógica de esa operación. Eu tampouco, creo que é unha cousa que non se entende ben, non? Tamén esta filosofía recente de imos fichar xente con proxección para que se desfogue primeiro no Fortuna. Claro, do Fortuna estamos sacando canteira, que está moi ben, pero como esa canteira que tes non a reforces con xente con unhas garantías que te ofreza unha mezcla de xuventude e de veteranía, imos ter problemas, porque non podemos ter sempre ese pensamento de... Creo que a canteira está ben fornecida e vai seguir estando ben fornecida. Aí non hai problema, pero se fichas, tes que fichar para poder usar xa, non para poder foguear a ninguén no Fortuna. Creo que non podemos permitirnos ese luxo porque non temos un armario interesante para poder competir. Creo que é clarísimo. Estamos soltando un montón de xogadores e eu non vexo reemplazos para ter opcións nas posicións para ter 2-3 persoas coas que poder rotar, non? E xogar. Claro, pregunta... Eu nese aspecto... Bueno, sí, comenta. Non digo que pregunta Jaime Quiroga que a Edu non tiña sitio, a quen ia sacar para que xogase el. Eu penso que é un pouco máis cuestión da rotación. Ter xogadores que poder utilizar en rotación, Pablo. Bueno, o da Edu é un tema igual que o de Damián, que eu non quero falar moito porque entendo que me estou perdendo algo. Entón, falar sin coñecemento de algo que me estou perdendo un factor clave. Claro, por eso digo que non lo entiendo. Yo tampouco. Algo se nos escapa por aí. Eu confío moito neste plantel. Penso que tamén confío en xogadores que estaban a vir por abaixo. Creo que daqui a final de ano xogadores como Tincho, vendo como está o tema Mijailo, deberían ter algo de opcións. Sorpréndeme incluso as poucas que está tendo por agora. Confío moito en Fer López, confío na mellor versión de Hugo Sotelo. Penso que Damián, se volve, pode ser un xogador máis que titular neste Celta, pero tamén digo que non vayan dar o nivel, sino que, por exemplo, Pablo Durán ten o dereito inocuo de pasar 2 meses sin apuntarlle un baúl, sin meter un gol, sin arrastrar un defensa, porque ten 21, 22 anos, non podes cargar a esos xogadores desa presión un ano máis, porque xa ven a cousa de atrás. De momento estamos xogando con lume e parece que nos vai funcionando, pero incluso egoístamente para esos xogadores, creo que Javi Rodríguez, sendo hoxe un dos 3 defensas máis titulares do Celta, pois seguramente para que Javi Rodríguez sexa o que é hoxe, viulle moi ben ter a Javi Manquillo detrás, sabendo que lle pode apretar as torcas, inda que Javi Manquillo sexa non intrascendente, pero con moi pouco peso nos planes de Giraldez. E creo que por aí igual estamos pecando un poquinho máis de que nos sobre precisamente o propio Manquillo, que nos sobre Edu, que nos sobre Bamba, que eu entendo eso como un movimento máis de clube, non? Pero estáse falando igual de que incluso nos pode sobrar Duicas, e que claro, eu non sei hasta que punto podemos confiar en
bueno, igual vais a Dubicas e chega Jordi Escobar e mete un par de cabezazos, mete 2 goles e todos contentos. Pero non sería o lóxico e, sobre todo, non debemos esperar e pôr a lupa encima desos xogadores para que se espere iso deles, non? Xa digo, non só polo Celta, sino egoístamente polos propios rapaces. Sí, para min iso é importante telo en conta porque cando falamos da planificación deportiva falamos diso tamén, non de fichar xogadores perfectos para todos os para todas as posicións, senón en ter un equipo que teña un fondo suficiente como para que haxa xogadores que teñan que esforzarse máis, que non saiban que, por suposto, 100%, 150% de posibilidades de xogar todos os partidos. Entón, esa é unha cuestión, penso, na que hai que pensar para as planificacións deportivas, pero xa sabedes, se seguides o programa dende hai tempo que eu levamos no programa dicindo moitos anos que as planificacións deportivas pois non están a ser sempre as mellores. E ademais hai unha cousa máis, se prescinde de xogadores é porque se pensa que os que están son dabondo ou porque se pensa en fichar algún xogador máis. Esa é a cuestión, porque se imos desfacernos de certos xogadores contando con que o que hai xa é suficiente, excepto que xa non temos a eses xogadores tampouco, penso que se descompensa aínda máis o plantel, non? Pero bueno, diso tocará falar nun sintres, Fernando. A mí lo que me pone triste es que jugadores como Dubicas, que se fichó con una cierta proyección expectativa, parece que ellos quieren sobrar. O sea, Dubicas, con las oportunidades que tiene, que serán muchas, pocas o no sé, las que sean, las que tiene últimamente no las aprovecha y parece que quiere no aprovecharlas, que es lo que me pone triste de Dubicas. O sea, es que con la calidad que seguro que tiene, porque ya lo ha demostrado, pues ha ido a menos, pero ha ido a menos incluso en el momento clave, digamos, que puede estar jugándose el estar o no estar, no quiere estar. Eso es lo que me pone triste de este caso. Entonces, bueno, pues al final a lo mejor obligas al club a hacer una incorporación que no estaba previsto porque estaba Dubicas ahí y a lo mejor si no quiere estar, pues evidentemente yo prefiero que esté cualquiera, pero que quiera estar, me da igual la calidad que tenga a Dubicas. Y eso es una situación que me pone muy triste, por poner un caso concreto, vamos. Claro, eu engadiría esa pregunta que por que Dubicas non quere estar. Claro, habería que pensar tamén cales son as motivacións para que un xogador que está a xogar nun equipo pois agora de metade da tabla na Liga Española pois non queira xogar. Jorge. Eu penso que pode non ser. Falamos cando marchou Larsen, todos falábamos que o mellor Dubicas sentíase como chamado a ocupar esa posición de titularidade, non? E que non foi así, porque houve outra xente que, bueno, estoy a funcionar un poquinho mellor, pero é o que te dis, quero dicir, que non te están a sacar nos últimos 10 minutos, é que moitas veces contas con 40, 50, 60 minutos de partido. En eses 40 minutos podes aproveitar para desplegar un xogo enorme, se queres, ¿no? Que tamén é visibilidade para ti, mellor colocación se queres marchar a outro equipo, axudar a outro equipo, pero non estamos dando ningún esforzo de integración. Un amigo meu que é xornalista deportivo e contábame outro día que é un xogador que tampouco nunca quiso integrarse moitísimo coa plantilla. O sea, hai unha cousa de temas persoais dende o ano pasado que non están sendo quen de encaixar ben, non? Pero iso, quero dicir, é un tema persoal que podes ter problemas, pero cando tes a oportunidade no partido, ¿no? de poder desplegar o mellor de ti, pues non estás a facer, ¿no? Iso, y que la gente hable de ti, que se hable de ti bien, o sea, claro. É que todo sería unha win-win situation, ¿no? É que ninguén perde se ti botaras máis ánimo, pero non sabemos por que está eso, con esa idea de non estou xa aquí. E claro, non podes contar con el máis alá dun gol que se poda meter, non? Pero non está a facer o que outros sí, e claro, ese é un problema. Claro, sen querer xustificalo, ao final os xogadores son persoas e hai cuestións que son persoais e que non teñen que ver necesariamente con cousas que nos... Pero bueno, tamén son profesionales, non? En este aspecto, home... No, por iso digo que non o xustifico, Pablo. Claro, pero eu digo, se tú estás exixindo tantos minutos e te vías tan titular cachegado de un dianteiro como Borja Iglesias, que permíteme dudalo, señor Dubicas,
pero, home, o ano pasado é que temos o exemplo na mesma situación, xogando prácticamente os mesmos minutos o ano pasado, que era un xogador completamente distinto. Ahora, ¿no? É que si pensas que porque saia Larsen tú eres o dianteiro estrela dun equipo de primeira división española e tes que xogar por decreto, e despois chega Pablo Durán ou chega Alfon e te soba a cara da maneira que está facendo, pois igual tes que plantear moitas cousas por moitos goles que meteras aí 2-3 anos na Liga Holandesa, e que aquí penso que só polo salario, e por suposto polo que se pagou por ti, que tú non biches un euro deso que se pagou por ti nin decides, pero tú cando chegas sabes que ves cunhas expectativas que máis ou menos ves, bueno, eu creo que chegando á altura o ano pasado, pero que este ano, de verdad, eu creo que o Celta ten un problema serio con Dubicas, porque creo que cando xa entra a cabeza destos xogadores tan aislados, a min veñense varios nomes á cabeza en clave Celta nos últimos anos que non acabaron especialmente ben, e é unha pena porque creo que un xogador válido sobre todo un moi bo complemento para Borja Iglesias, que con todo isto digo que eu penso que vai xogar en Valencia, ollo, e a ver se pode ser tamén un pouco un punto e aparte y recuerdas además, Pablo, un tema importante, que es lo que se invirtió en su fichaje. No vino gratis, ni libre, ni nada. Claro. Se metieron unos cuantos millones ahí. Entonces, claro, esa es otra losa también. Sí. Sí, claro, esa tamén é outra cuestión, que é o que se lle criticaba moito a Bamba, non? Co que cobra Bamba non dá, claro, iso tamén pois vai en certo sentido dun xeito proporcional, non? O salario do xogador, as expectativas que os seareiros van por nese pero moitas veces, Antón, é ao revés, fíjate, eu creo que moitas veces igual tamén por descoñecemento de cifras, non? Pero moitas veces falamos moito máis do que vale un xogador, que eso é un acordo entre a empresa A e a empresa B, as expectativas que teña cada un, que non o salario que está percibindo todos os meses, que eu creo que é onde aí se lle pode exixir máis, neste caso por facer a comparación Bamba-Dubicas. E pensades que é certo, como di Carlos, que la llegada de Borja se le empezó a arrinconar despois da chegada de Borja? É difícil realmente saber, porque non sabemos o que pasa detrás das portas nos adestramentos, pero cuando hai xente que di isto bastante, que chega Borja e entón Dubicas xa non conta. Bueno, pero si te arrinconan, trabaja para que no te arrinconen, demuestra, o sea, lucha contra ese arrinconamiento. Sí, é que se é un arrinconamiento é porque neses momentos Borja estivo a dar cousas que ti non dabas. Claro. Entón, claro, ti tens que pelexar contra ese arrinconamento e saber que ti pode ser un boísimo xogador. E se vamos a outras ligas, houve casos moi parecidos. Hai xente que pensaba que cando outro se fora ia ser a referencia o que o mercaron coa idea de que fosen a referencia, e chegou outro que xoga mellor e o mellor son xogadores de 40, 50 minutos, pero que neses 50 minutos te cargan 2-3 goles e fan que o teu equipo tire para diante. E Dubicas pode ser perfectamente un xogador dese tipo, un xogador que estea a cumplir ese rol, é un rol que pode ser tan efectivo se ti cando saes aproveitas estas ocasións e eres capaz de xerar xogo e marcar goles, non hai ningún problema. É que tamén non hai que mitificar a idea da titularidade, que moitos xogadores teñen cabeza. O sea, ti podes ser un bo xogador entrando no minuto 40, 50, claro, 60. Claro. De eso habló Coudet esta semana. En la rueda de prensa que dio Coudet, en la previa y en el postpartido, sobre todo en la previa, habló de eso. Le preguntaron por los 11 del Alavés y dijo, es que los 11 son porque yo tengo que escoger a 11. Pero es que van a ser también importantes los que estén en el banquillo. Lo dijo él. Claro, os famosos bench points da NBA, ¿no? Que xogadores que saen do banquillo. Solari co Chacho tiña moitos bench points desos, porque vamos, era o seu benchmark, ¿no? O sea, claro, efectivamente. Bueno, falando de puntos, imos coas puntuacións, se vos parece. Starfelt un punto, di Joaquín, 3 para Alonso e 5 para Durán. Non sei, Xuse, se queres comezar ti? Pois comezo eu. Estivo difícil, pero vai un punto para Javi Rodríguez, 3 puntos para Carreira e os 5 puntos para ese golazo de Pablo Durán.
Sí, ese gol de Pablo Durán realmente cambiou o partido para o Absolutamente. Celta, porque o Celta se achegou un pouco máis despois dese gol e ao menos salvou ese punto. Así que só por iso xa penso que Pablo Durán merece un certo recoñecemento. Quen quere continuar? Bueno, yo por primera vez voy a dejar desierto los 5 puntos. Creo que nunca lo hice desde que empezó esta temporada y la situación me obliga, es que es imposible. O sea, estaría mintiendo. Si yo diera 5 puntos a alguien en esta jornada, me estaría, vamos, traicionando a mí mismo. Entonces voy a empezar por el punto, se lo doy a Fer López, por lo que comenté antes, por esas sensaciones tan diferentes que me dio y por ese soplo de aire fresco. O sea, cuando yo vi a Fer López dije, bueno, algo tenemos en este equipo, algo se puede hacer. Entonces, solo por eso ya le doy un punto a Fer López. Y 3 puntos a Durán, por la buena colocación, sobre todo en el gol, por ese atrevimiento, esa valentía. Siempre estamos reclamando que si no se pueden hacer jugadas, que por lo menos probemos al portero, que hagamos, que tiremos desde fuera del área cuando se puede tirar, y él lo hizo perfectamente y tuvo la gran suerte, bueno, suerte y porque tiene calidad, de meter ese gol. Entonces, bueno, 3 puntos para Pablo Durán. 3 puntos para Pablo Durán e un para Fer López. Pablo ou Jorge, quen queira ir? Non é a primeira vez que Pablo Durán mete un gol desa característica, realmente. Un xogador que vai moitas veces, tira, se ve opción, se penso que iso é algo que outros máis poderían facer. E o mellor un goliño ou dous máis que tivéramos marcado. Sí. Bueno, se queredes, eu sí esta vez... Fíjate que eu tiña máis problemas para dar os 5 puntos no partido anterior que neste. Eu sí que penso que esta vez a mí me gusta valorar evidentemente os goles. Eu vou quizáis comezar vou darlle dar un punto. Dudei tamén aí entre darlle un punto a Marcos Alonso ou a Fer López, pero estou coincido con Fer neste caso. A pesar de que en moitas das clasificacións que vemos na prensa especializada cando saen os partidos, como Fer López non xogou moito, non recibiu puntos, pero eu sí penso que un puntiño merece porque entrou e o pouco do que dispuxo deixou 2 ou 3 cousas de moitísima calidade que apuntan pois moi ben, non? Eu sí que voulle dar 3 puntos a Pablo Durán. Realmente penso que non é somente o gol, fixo bastantes máis cousas, contribuiu con moitas cousas e o gol, ese olfato que ten de decir teño unha opción, vou dala. E tamén penso que polo que supuxo para o cambio no partido voulle dar 5 puntos a Javi Rodríguez. Creo que nestes momentos é un xogador dos 2 ou 3 imprescindibles que conta Giraldez, que presentou moito mellor a defensa, ofreceu saídas por moitas partes, e fixo o traballo que ás veces non se ve, pero que fixo que mellorase todo o xogo, e penso que só por iso merece os 5 puntos deste partido. E son xogadores que saen na segunda metade, polo tanto, ten moito que ver co que ti mesmo dicías, ese plan A que aparece na segunda metade, e entón os xogadores reciben os puntos porque fan que o equipo funcione mellor. Pablo. Eu tampouco estou moi convencido de dar os 5 puntos, pero vou nos dar porque, bueno, paso menos veces por aquí, son un pouco o profesor sustituto que non vai chegar o primeiro día xa por lle mala cara aos alumnos. Así que un puntiño vou dar a Javi Rodríguez, inda que suscribo e gustoume especialmente o punto de duranismo para Starfelt. 3 puntos vou dar a Pablo Durán. Creo que tampouco foi o mellor partido de Pablo Durán, pero lóxicamente ese gol sumalle moito. E tamén o traballo, especialmente na segunda parte, antes e despois do gol. E para min, con 5 puntos, teño que destacar o 13 a Marcos Alonso, que de novo, xa digo, creo que non foi o mellor partido de Marcos Alonso co Celta, nin estuvo preto delo, pero ese exercicio de autoridade, de personalidade, dun xogador que podía estar completamente de volta, malia todo, sigue asumindo galós, sigue xogándose o físico moitas veces, pide o balón constantemente, enfádase cando o balón vai para outra banda e non lle chega a él, sube líneas, volve para atrás, ten un resbalón aí que pode acabar en gol e non se amilana ni moito menos, sino que volve pedir a pelota. Creo que hai que darlle a Marcos Alonso, que faltoulle atinar un pouquiño máis
nun tiro que acabou casi no segundo anfiteatro de Mendizorroza, pero que xa hubiera sido, lóxicamente, a guinda. Así que, para min, o MVP, Marcos Alonso. Mendizorroza, por certo, Jorge, un estadio moi estilo inglés, Moi estilo inglés. Sí. Con esas columnas e tal, case semella un... Sí, os estadios típicos non sei, de xente como Fulham, non? Son Fulham, sí, por exemplo, sí. Estadios moi así, moi... Eu estou moi de acordo co que comentaba Pablo, ás veces cando aparezo no programa de Pablo non estou tan de acordo con el, pero estou perfectamente de acordo que non, é unha broma, pero eu máis ou menos teño os mesmos xogadores, pero en diferentes posicións. Un punto para Durán, porque o gol é importante, como dicía Jorge, non é a primeira vez que isto ocorre. Ademais, penso que é importante que haxa xogadores do Celta que decidan tirar dende fora da área, porque é que non hai que entrar da cociña para marcar un gol ou rematar de cabeza e tal e cual. Ás veces un bo disparo dende fora pois consigue cousas moi positivas, aínda que só sexa desatascar o xogo e rematar a xogada aínda que non entre, non? Entón, isto é algo co que Fernando sempre está moi de acordo, hai que tirar e penso que é o que fixo... Y es que además un disparo, aparte de que pueda crear un gol, es que crea outra jugada, entonces hai que tirar máis. Sí. Claro. Desde logo, este disparo non era nada sinxelo de parar, porque os comentaristas mexicanos estaban a criticar ao Bono, pero... É difícil criticar, é fácil criticar ao Bono dende o sofá, pero dende logo o disparo é ben difícil de parar, Estaba moi ben colocado e chega a darlle coa... Sí, toca o balón. Porque dicían os comentaristas que, bueno, que non pon o brazo con forza suficiente. Bueno, digo, pues, se estamos a falar de newtons no brazo de Bono tamén, no, foi un disparo impresionante que ademais non agardaba, eu penso, porque o balón, el controla o balón non perfectamente, entón bota e dispara, e o disparo é moi sorprendente, non? De feito, na televisión mesmo parecía que non entrara. Pero bueno, entón, un punto para Pablo Durán. O cambio que houve na segunda metade coa entrada de Javi Rodríguez é importantísimo, por tanto, 3 puntos para Javi Rodríguez. E Alonso está, para min, está realmente Marcos Alonso inconmensurable nos últimos tempos no Celta, o que fai, o que supón tamén, o que fai que os demais fagan, a fouteza realmente que está a por sobre o campo é importante, así que para min o MVP non é Pablo Durán, como dicían na televisión, aínda que moi ben ese gol, senón que para min é Marcos Alonso, que fixo para min un moi bo partido. Non sei se é dos mellores ou dos da metade ou tal, pero un magnífico partido. Estou de acordo co que dicía Pablo, que en cada partido o de por en risco a súa integridade, e que ás veces salva xogadas e salva cousas que son moi complexas. É dicir, como é posible que podas chegar a esa xogada, que estires tanto a perna para poder ter a forza para sacar ese balón, que te cabreas cando que decías, non che dan a pelota, cando hai algún erro, non? Está sempre, a cabeza está ao 100%, o corpo pode non estar, pero é un xogador que dá unhas garantías, creo que foi un dos fichajes do ano con diferencia. Non solo el, por seguir o que falábamos un pouco antes, creo que, por exemplo, para Joel Lago, cada berro de Marcos Alonso é un máster. Entonces, é algo máis que lle podemos achacar ao bo de Marcos Alonso. Di aquí, Carlos, que estes xogadores son 5, que salvo lesión ou sanción deberían ser sempre titulares: Aspas, Billiot, Starfelt, Marcos e Mingueza. Non sei se en algún no que non estades de acordo ou se hai algún máis que... Eu creo que Williot agradecería non estar aí dentro. Eu cambiaría a Williot e poría a Borja, ¿no? Pero bueno. Pero por lo que estamos viendo últimamente, pero no por el principio, ¿eh? Williot al principio prometía mucho más y ahora se está viniendo abajo, pero yo sigo teniendo fe en él, es muy joven, ¿eh? Creo que sigue siendo un muy buen jugador, ¿eh? Eu penso que segue sendo unha peza importante para esa segunda metade, eses cambios que son necesarios, e viuse onte que probablemente o cambio máis importante foi a entrada de Javi Rodríguez, pero Williot falabades de que hai que tirar dende fora, non tratar de empurrar o balón na liña de gol. Houve unha ocasión de Sweatberg que foi unha das ocasións máis claras que tivemos en... Para onde o Bono tamén aí. Sí. E tamén foi un tiro, moi bo recorte de Sweatberg cara dereita, e un tiro dende lonxe. Sí, un tiro con comba dende lonxe, sí.
Sí. Así que bueno, eu penso que non poría a Schwedberg dentro deses 5 intocables na aliñación, pero sí como un dos recambios fundamentais para esas segundas metades, dende logo. Ese fue el primer disparo del partido en el 47, ojo. Sí. Ojo. Como di aí Víctor, revulsivo, non? Funciona mellor de revulsivo o Billy outras veces que realmente como xogador que sae de cara. Sí, totalmente de acuerdo con Tal Víctor. como está agora de ánimo, penso que sí, que funciona mellor de revulsivo que de cara, ¿no? Quizáis no quinteto este que se mencionaba antes, alguén como Moriba, non Moriba do outro día, senón o Moriba dos últimos 3 partidos, penso que esa dupla da que falábamos de Beltrán-Moriba como centro do campo funciona ben, pero Moriba cando está ben, que bueno, o de outro día non sei que foi algo tamén difícil de xestionar, pero sería outro dos que a día de hoxe non temos moitas opcións para non contar con el. E sobre todo porque Mingueza está baixo demais nestes últimos tempos, non? Claro. Bueno, falemos para rematar xa do vindeiro partido, que é o partido fronte ao Valencia, un Valencia que chega necesitado de puntos despois dunha derrota ben dura frente a un dos mellores equipos da competición. Bueno, o problema para min deste partido, non sei o que pensades vos, é que o partido é fora da casa. Entón, pois o Celta fora de casa está a deixar moitísimas dúbidas nesta tempada, partido tras partido, xornada tras xornada, cando vai a un campo como a do Valencia, cun Valencia moi necesitado, que non está a xogar moi ben e tal e cual, pero ese sí que vai ser un partido ben complicado tamén. Estas dúas saídas eran bastante difíciles, porque Mendizorroza, un puntiño, bueno, terrible xogo, pero un puntiño, e agora non sei que agardades despois da imaxe do Celta fronte ao Alavés no partido fronte ao Valencia. Pois o mellor sería o momento para facer esa proba, ¿no? E sair co plan A de partida e non esperar a segunda parte para xogar co plan B, ¿no? Sobre todo porque xa, non sei, tiveches con 2 equipos en 2 partidos con situacións moi semellantes de cara ás súas necesidades, de o que precisamos nós fora da casa, penso que se xa fixeches unha proba contra o Alavés, o mellor sería o momento de darlle a volta, ¿no? De intentar sair coa artillería e co equipo non de gala, pero senón co mellor equipo para o teu plantexamento de partida, e ver un pouco como se desenvolve o xogo, porque se queres facer outra cousa e esperar o 45-50 para cambiar, o mellor co Valencia podes ter problemas. Sí, é certo que se o Valencia que atopamos no próximo partido é o Valencia que xogou contra o Barça, a cousa pode pintar ben. O que pasa que, bueno, como dicíades, xogamos fora da casa e vimos dun partido fora da casa no que ofrecemos unha das nosas peores versións. Así que se esa vai ser a versión que vai mostrar o Celta contra un Valencia moi necesitado de puntuar como sexa, a cousa pode pintar bastante mal, sabendo como é a nosa trayectoria fora da casa. Entón, eu espero que bueno, máis que... Non sei se o cambio ten que ser máis en canto a 11 inicial. Eu penso que non é tanto un tema de aliñación como un tema de tensión e atitude dentro do campo. Ao final, esa atitude da que fai gala sempre Marcos Alonso, da que falabades, é a que ten que mostrar a defensa e o resto do plantel. Entón, bueno, eu espero atopar outra versión máis recoñecible do Celta no próximo partido. Yo creo que el partido de Valencia, o sea, para el Celta es una prueba de madurez, pero brutal. O sea, porque se va a encontrar en principio un ambiente que va a estar en contra del propio equipo local. O sea, en principio. O sea, va a haber un ambiente... Entonces, eso, aunque parezca que nos favorece... Pero iso é moi tico en Valencia, Fernando, por certo. Claro, pero ahora más. Entonces, ahora más, tal y como está Valencia. Entonces, el Celta, eso tiene que aprovecharlo para bien. Y muchas veces lo que nos pasa es que eso nos hace mal. Entonces, hay que saber jugar en ese ambiente que va a estar más que en contra tuya, en contra del Valencia. Entonces,
tenemos que saber gestionar eso, que puede parecer sobre el papel fácil y favorable, pero a veces el Celta le falta esa madurez. Yo creo que se va a encontrar un ambiente muy crispado y con eso hay que saber jugar, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que esa es la clave. Más allá de las bajas, que obviamente son importantes. Sí, que está aí, que di Víctor, Mingueza, Marcos Alonso e Hugo Álvarez por sanción non han xogar este partido. Claro, entonces, bueno, pues evidentemente eso son diferentes obstáculos, pero el mayor obstáculo con este equipo tan joven que tenemos, y yo ahí confío en Claudio que pueda hacerlo bien, es esa madurez y saber estar en ese ambiente y saber pues que el partido dura lo casi 90, no, son casi 100, saber que el partido dura todo ese tiempo y evidentemente un mejor arranque, porque estamos ya un poquito cansados de que la primera, entre comillas, pifia, la primera cosa que hagamos un poco mal, se nos vuelva en un 1-0. Puede ser que nos cree en peligro, pero ya encajar tan pronto, creo que eso nos hace muchísimo daño. Pablo? Pois eu espero unha victoria do Celta, a verdad. A segunda victoria do Celta fora da casa este ano. Pero esperas co corazón ou esperas coa... Coido que vai ser así, Se tuvera que gastar diñeiro, o meu diñeiro iría a unha victoria do Celta porque, bueno, o Valencia, lóxicamente, é certo que está por aí o Leganés, pero venlle tamén o Villarreal, o Barcelona na Copa e o Atlético de Madrid. O sea que Mestalla non lle vai permitir ao Valencia dubidar nada a pelota. Entonces, lóxicamente vai ser, ou eu espero que vai ser un partido completamente diferente ao que vimos en Mendizorroza, non só por o rival, sino porque creo que todo o que Claudio se guardou neste partido vai no sacar en Mestalla. Conto con Dubicas, a verdad, partindo de inicio. Gustaríame ver a Fer López tamén, inda que non sei se é o mellor contexto para él. E, sobre todo, espero moitísimo de Ilais Moriba. Creo que é un partido no que Ilais Moriba pode demostrar realmente que quere ser no fútbol e aproveitar un escenario grande, espacios, necesidade de gañar. Creo que vai ser un partido bonito e xa digo, auguro unha victoria do Celta que veremos, menos mal que non nos toca, pero veremos como deixa o Valencia unha posible victoria do Celta. Sí, claro, esa tamén é outra cuestión, porque o Celta, dende logo, leva unha vitoria fora da casa, non? Entón, pois, son xa 5 puntos, non 4, pero 5 puntos fora da casa, pero segue a ser só unha vitoria en moitos desplazamentos. Este partido, a min, parece que vai ser un partido especialmente complicado polas necesidades do Valencia e polo feito de que o Celta, claro, a cuestión do Celta xogando fora da casa dun xeito diferente é case que unha cuestión de fe. Hai que ter fe en que vai a ocorrer isto, non? E despois pasan as xornadas e non ocorre realmente, non? Chegará un día no que sí ocorra, porque se faga o que di Jorge de meter o plan A ou polo menos o plan A menos na primeira metade e despois a ver se hai cambios e tal e cual, ou non, non? Entón, eu agardo que, bueno, que realmente é moi difícil ter un récord, non? Unha puntuación tan baixa fora da casa. A lógica diría que haberá que mellorala na segunda metade, pero que o partido de Mendizorroza non me fai telas todas comigo, non? Entón, penso que vai ser un partido moi difícil. Teño que dicir tamén que Fernando e tamén Marcos Varela acertaron Estoy en racha, Estoy en racha. En racha total, Fernando. Así que, bueno, Marcos Varela tamén. Así que, bueno, a ver, nesta ocasión, se algún de vos ou eu mesmo consigue acertar esta porra para rematar o programa, porque ademais non está Antonio hoxe, por tanto non haberá teijeireta. Estivo onte Antonio en Madrid no concerto de Paco Ibáñez, no que Paco Ibáñez ademais cantou unha das súas cancións, bueno, un dos seus poemas de Antonio musicados. Bueno, pois un saúdo para Antonio, que está agora, eu sei, porque escribiume antes de comezar o programa, está no tren camiño de Vigo. Quen se atreve a dar un resultado para ir rematando o programa de hoxe? Bueno, venga, empiezo yo, que lo tengo aquí escrito desde hace un buen rato. Antes de decirlo,
por comentar una cosa que comentaba ahora Pablo, ¿no? Decía, cuento con Dubicas. Yo lo que espero es que él cuente consigo mismo. Ojalá Dubicas cuente consigo mismo, será la mejor noticia que pueda tener la afición del Celta y él mismo, además, ¿no? Dicho esto, 0-2 voy a poner para el Celta. Goles de Williot, los dos. 2 de Williot. Mm. Porque lembrade que se acertades o resultado e ademais os goleadores, non só os goleadores, o resultado e ademais os goleadores, pois son puntos extra. 0-2, 2 goles de Williot Svedberg. Seguinte resultado? Quen vai? Eu vou con un 3. Jorge, un 3 por aí. Estamos optimistas. Hai seguridade, hai opción, hai optimismo aquí. Sabedes que mellorei o meu vello 4-0-0-4 xa hai moito. Nin siquiera na porra familiar xa somos optimistas. E vindo que é complexo que a nosa portería quede con un clean sheet, ¿no? Sempre temos aí un gol, por lo menos, pois un 1-3 sería pois interesante, ¿no? Supoño que, bueno, estaría ben que Williot marcara un deses goles, tamén por a súa motivación, e penso que Moriba e Borja Iglesias poden marcar os outros dos. Penso, Jorge, ademais que é moi importante que o Celta gañe un partido fora da casa, porque o partido que gañou fora da casa foi un partido atípico, heroico, un gasto de enerxía importantísimo, que o Celta chegue un día e gañe un partido con Giraldez nesta tempada fora da casa con seguridade, un 1-3, un 0-2, tal, sería magnífico. Pasará. Sí, non 0-1, sen con esa seguridade cos que levamos gañando en casa agás o último partido, non? Vos partidos, vos xogo, 2-0, 3-0, algo así fora da casa sería moi importante para encarar a parte final da tempada con máis garantías e non estar pendentes de resultados e de puntos. Por iso penso que este pode ser o partido de un 1-3, un plan A de partida e ver que se hai algún cambio ou non. Pois iso agardamos, ou polo menos gustaríanos que así fose. Temos a Pablo e a Susi, quen se decida vai antes. Eu teño máis ou menos encarrilado, vou decir, non son tan optimista, vou decir 0-1, gol de Starfelt. De Starfelt? É unha magnífica xestión do resultado por parte do Celta. Pero de Starfelt de cabeza ou... Bueno, en principio... Hai puntos extras por acertar a... bueno, se acertamos... Claro, eu viñen aquí un día, acertei, non sei se o goleador ou o resultado, e ainda estou esperando algún premio por parte de Antón. Eu sempre lle digo un viaxe a Tennessee con gastos pagos. Por exemplo... Claro, pero que está a pedir unha viaxe para acertar un resultado. Entón, os que xa acertaron 2, 3, 4, yo tengo pagada la ida e la vuelta ya, ¿no, Antón? Doulles a miña casa, eu vou vivir na rúa, que pasa aquí? É complicado eso, Pablo. Hai que conseguir patrocinio para este premio. De todos os xeitos, gústame que teña a intención ou as ganas, Pablo, de vir visitarme a Tennessee, porque é un deses estados dos Estados Unidos dos que ás veces a xente oe falar Elvis, a música country, non sei que, pero hai que estar aquí para velo e ver como é, cousa que, por certo, Fernando xa fixo no ano 2009 cando a miña boda, que estivo aí en Nashville, ademais, como parte da celebración oficial. Pero bueno, todo se andará, Pablo, pero hai que acertar máis resultados. Un só resultado é moi pouco. Quédate con ese cabezazo de Starfelt para ir mirando xa que aerolínea, por lo menos. Susi. Pois eu vou dicir un 2. Ia dicir 0-2 como a Fer, pero creo que... Tú eres máis sensata que yo, Susi. Normalmente eu son das que din 0-3, cousas así. Pero como o de deixar a portería 0 pensando tarea imposible, difícil. Un 2 goles de Svedberg e Borja. Svedberg, Borja. De Borja falamos moito para que marque, e marcou, pois non hai moito, pero bueno, a ver se continúa
con racha, todos decides un 2 na quiniela, eu vou dicir un X, bueno, vou dar o meu típico resultado que ninguén colleu, que xa sabíades que ia dicir, un 1 do Celta, bueno, un 1 do Celta non, un 1 como resultado, gol do Celta, pois Durán outra vez, por que non? Imos confiar na canteira un chisco e un puntiño máis. Eu dixen no programa de Pablo, penso que hai 2 semanas, que o Celta nestes 2 partidos ia sacar 2 puntos. Polo tanto, pois isto sería Coherencia. sería certo, non? Pero bueno, digo moitas cousas que despois non lembro e tamén moitas cousas que despois non son certas. Por suposto, toda a audiencia, por favor, que deixe nos comentarios os puntos do partido fronte ao Alavés, 5, 3 e 1, e despois, por suposto, a porra con goleadores, porque xa sabedes que o gañador da porra ou a gañadora da porra estará convidado ou convidada a participar no derradeiro programa da tempada no que avaliaremos o Celta pois 2024-2025. Así que moitas grazas por participar e, sobre todo, moitas grazas aos convidados. Seguide a canle do señor Pavlov, eu xa sabes que o digo en diferentes xeitos dependendo do momento. Pablo Verdeal, sempre un placer terte por aquí. Nada, o placer é meu, xa digo, inda que o teu pai escape en numerosas ocasións E en tren, se escapou. En tren, tal cual, mira, se marchou lonxe para non pasarse por aquí. E nada, un gusto, Antón, xa sabes, compartir tanto contigo como cos teus contertulios un ratiño, sempre que podo. É un gusto pasarme por aquí, un pouco de debate sosegado e pensado, que se te vas a outras redes sociais non é tan fácil nin tan común atopalo. Bueno, se pasas en 2 semanas, eu estou seguro de que Antonio García Teijeiro estará por aquí para comentar o partido na casa fronte ao Betis. E el debate non será tan tranquilo, ya verás. Bueno, depende do resultado tamén un pouco, ¿no? É do xogo. Jorge Bueno, profesor titular da Universidade de Vigo, celtista, amigo dende hai moito tempo. Moitas grazas, como sempre, por facer un oco no teu horario para estar por aquí. Nada, grazas a vos. Para mí sempre un placer, como sempre. Esperamos estar por aquí a vindeira semana para ver se os nosos desexos, ¿no?, de victoria fora da casa pues, se fan realidade. E se non, tamén estaremos aquí falando. Claro, nas boas e nas non tan boas. Bueno, 25 puntos despois de 20 e tantas xornadas. Podería ser moito peor, de feito, o ano pasado non era moi bo nesta época. Creo que había 17 ou 18 puntos. Todo é mellor comparado co ano pasado. Sí, todo. E Susi, moitas grazas, e a Universidade de Cambridge te dá tempo para pasar por aquí, pois haberá que darlle as grazas. Sí, pois mira, niso tamén saín gañando co cambio, agora podo chegar á hora exacta e comezar o bar dende o comezo con vos. Un placer, como sempre, estar aquí. Como di Oliveira dos 100 anos, na ledicia, no padecer, pase o que pase no partido, aquí estaremos comentando. E cando dixen o da Universidade de Cambridge, non é que Susi estea en Cambridge, está en Vigo, pero traballa para a Universidade de Cambridge. O certo que o tempo aquí en Vigo, Jorge, Fer, podedes estar fe de que non creo que teña nada que envexarlle o que pase polo Reino Unido. Sobre todo, nada. Sí, polo que vexo, eu teño na aplicación do teléfono, sempre teño Vigo aí, entre outras cidades, para ver a diferenza. E a verdade é que en comparación con como temos os extremos de temperaturas aquí en Tennessee, que mesmo hai neve, despois no verán estamos a 45 grados, pois ás veces un bota moito de menos o tempo, ainda que non o creades. Fernando, moitas grazas tamén por estar aí, cofundador do bar, bo amigo, e, bueno, lembra onde máis se pode ver o escoitar o Bar Celeste? Bueno, pues nos pueden escuchar de 1000 maneras, en Spotify, en YouTube, en Facebook, en iVoox, y bueno, y si alguien tiene alguna propuesta más, pues ahí estaremos. Abriremos canal también.
Bueno, para rematar, grazas a todos e a todas por estar aí, por todos os vosos comentarios. É moi interesante sempre escoitar o que ten que dicir a xente no bar, os celtistas e as celtistas que por aí pasan. Bueno, desexo vos a todos o mellor para o resto da semana, e agora imos dar ese berro, e como temos 5 persoas pois en Vigo, en Ourense, da cual pois penso que pode ser un berro aí polifónico, así que eu vou deixar botando o balón e vos berrades o ala Celta. Preparados? Vamos. Vamos. Coma sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta!